As infantas Dulce e Sánchez tiveron a piques de ser raíñas de Galicia e León, pero unha serie de intrigas e de movementos inesperados impediron o seu ascenso ao trono. Eran fillas de Afonso VIII e de Teresa de Portugal. Pero Roma anulou o matrimonio porque eran primos. Así que Teresa marchou para Portugal e Afonso quedou en León. Afonso VIII volve casar, esta vez con Berenguela, a primogénita do rei de Castela. Tiveron 5 fillas e fillos, moi felices, bla. Porque, en fin, que Roma volve a anular o matrimonio porque tamén eran primos. Así que Berenguela marcha para Castela e Afonso queda en León. Ao parecer, a intención de Afonso que Dulce e Sancha fosen as herdeiras ao trono de Galicia e León. Un movimento moi intelixente por parte de Berenguela coca a Fernando, o primogénito varón que tivera con Afonso, no trono. E isto fai que os reinos de León e Castela se volvan a unificar. Pero Berenguela non fixo isto así porque así, Reuniuse con Teresa, a primeira muller de Afonso, e dicir a nai de Dulce e Sancha, para negociar. Aínda que as súas fillas non fosen raíñas, evidentemente non podían quedar desamparadas. De feito, foron señoras da Coruña, cidade que refundou seu pai. Impartiron xustiza, fundaron obras e funcionaron como intermediarias ante a monarquía. Acabaron os seus días nun mosteiro leonés, sen casar, sen ter descendencia, que evidentemente se o facían e que podía ser un perigo real para o trono do seu irmán Fernando III. Así que sí, de Dulce e Sancha apenas temos información, só que foron dúas de tantas outras mulleres que ao longo da historia non silenciadas.